do equipo das Somozas facía presaxiar o reencontro coa victoria do Ourense na terceira logo dos reveses diante de Compostela e Verín, nambos os casos lonxe do Couto. De feito, o partido non puido comezar mellor para os de Romero. Un balón que Xosé Arenas pendurou sobre a área visitante, tocou no Saime de cabeza para deixar a pelota morta a Martín, que só tiña que empurrar para marcar. O gol debería tranquilizar o xogo dos locais despois do fútbol cativeiro que amosaran nas dúas xornadas precedentes. Martín recuperara o olfato goleador e no Couto pensaban xa en goleada. Pero na primeira chegada dos Somozas, Pablo Lago resultou claramente trabado por Gonzalo. O penalti supuxo ademais a expulsión do central vermello. Restaban 84 minutos e os de Romero ficaban sobre o céspede cun xogador menos. Edi, ademais, non perdonou establecendo o que sería marcador definitivo. Logo veu outro penalti, neste caso a prol dos orensáns por un claro derrubo do central Nes a Martín. Tampouco dubidou o pontevedrés Miñán Fernández. Moisés Pereiro lanzou a pena máxima, pero Abraham atinou a desviar o balón. É o segundo penalti que erran os vermellos na Liga. Desde entón, o partido decaeu. Nada máis salientable no primeiro tempo que daba paso a unha segunda metade cun Somozas conservador diante da nulidade ofensiva local. Houve unha xogada polémica na área visitante por unhas mans de Manel que non viu o árbitro, co evidente enfado do público na bancada. Ourense acusou na segunda fase a inferioridade numérica, pero apenas inquietou o portal visitante. Tan só un remate de Arenas forzou a Abraham a desviar a córner. Os Somozas, facendo xusto, empatou no Couto. De arriscar algo máis, puido obter un premio maior. Importante vitoria do Santa Comba en Cerceda que coloca o equipo xalleiro no liderado do grupo primeiro da terceira división. Pablo Baña marcou no minuto 1, pero ao fío do descanso Felipe empatou por Cerceda. Pouco lles durou a ledicia os locais. No minuto 12 do segundo tempo, Iván fixo líder aos seus. O Compostela segue sen coñecer a derrota, venceu pola mínima o Céltiga cun gol que segundo o regulamento non debeu subir o marcador. Rubén perdeu unha bote e deu o pase a Miguel Centrón, que marcou. Rubén Márquez deu o pase de gol sen a bota do seu pé esquerdo. Vladimir puido aumentar a vantaxe para SD, mentres que Manuel na segunda metade puido empatar pro Céltiga. O Compostela, segundo da clasificación a un punto do Santa Comba, segue a ser o único equipo do grupo que aínda non perdeu un partido. O Negreira é cuarto da táboa logo da vitoria na casa fronte ao Coruxo, que se adiantou por medio de Josiño. Logo Vidal e Julián marcaron os goles pros negreirenses. Nesta 10ª xornada o Ordes empatou na casa uns fronte ao Pontevedra B e o Lalín gañoulle no Manuel Anxo Cortizo ao Rápido de Bouzas por 1-0.